Querida Carmen, así que te xubilas, pois sinto dicirche que ti és das que deixas ese pouso que non te vas a ir nunca, ese pouso no alumnado, que nunca vai esquecer que fuches ti, quen lle fixeches sentir que eran artistas, quen conseguiches que chegasen á casa con traballos feitos na aula dirixidos por ti para dicir, mirade o que fixen, mira mamá, mira papá o que fixen. Ese entusiasmo contagioso só se pode conseguir cando un leva dentro esa xenerosidade e esa vida artística que ti levas. Así que neles te vas a quedar para sempre, o mesmo que quedaches en nós. Eu tiven a fortuna de coñecerte en Marín, no que daquela se chamaba Instituto Salvador Moreno, o máis antigo de Marín, e que logo se chamou pois Illa de Tambo. Alí coincidimos e alí tiven a sorte de comprobar como a túa xenerosidade é capaz de mostrarse así como se foses unha fada. Acórdome cando adaptei o Principiño a teatro como meu alumnado de primeiro da ESO, e ti, en 2 días, tan só en 2 días, a saber as horas que lle dedicaches, pero non creo que moitas, porque és capaz de conseguir en pouco tempo esa maxia que só os que saben pintar o mundo como pintas ti son quen de conseguir. E fixeches os decorados en tan pouquiño tempo daqueles actos, diferentes actos que formaban aquela obriña de teatro, vamos, que conformaban aquela obriña de teatro. Iso, aí foi cando dei contigo máis de preto, máis en directo, e a partir de entón foi cando te fun descubrindo, porque nun instituto xa sabemos como son as cousas, somos moitos, cada un pois está a súa vida en certo modo, co seu alumnado, co seu traballo, pero aí comezamos a coincidir e logo xa non fun capaz de deixarte. Foi como a un frechazo. As túas aulas puiden comprobar que son como obradoiros de ledicia, obradoiros de creatividade, de descubrimento continuo, e moito traballiño para ti. Por iso sei que te vas, porque lles queres e porque intúo que estarás cansa. Logo seguimos sempre coincidindo, de feito acabamos tendo un fillo en común. Este Icía quere cambiar o mundo, onde fixeches unhas deliciosas ilustracións feitas por un artista. A primeira ilustración teño a fortuna de tela eu na miña casa. Esa primeira ilustración que ao final nin siquera foi no libro, pero aquí se quedou, no meu corazón e na miña casa, porque é así de xenerosa. Na miña casa, igual que na miña filla, na do meu fillo, hai, por suposto, pegadas túas, pegadas que me apresurei a conseguir, a facerme con elas antes de que non vai a ser que o meu peto non dé, que o meu diñeiro non dé para poder mercar as túas. Entón xa me fixen cunhas cantas antes de que ese momento chegue. Agora vas a estar libre para poder dedicarte a iso que non podías, porque o primeiro era o alumnado. Supoño que te van a botar moito de menos, moito en falta, pero así tamén te podemos ter os xa xubilados un pouquiño máis. Quero neste día que sintas a miña aperta de afecto, de gratitude e de admiración. Sei que te vas a emocionar moito con todo que che están a facer as agochadas, porque hai moita xente que te apreza, e seguramente non toda vai estar hoxe presente de alguna maneira porque non o sabe, pero sei que a xente que te aprecia
é moita. Eu tiven a fortuna, grazas a Anxo, de sabelo e aquí estou, con un bico que che fure a cara e cunha aperta que sintas longa, longa como un río. Muy generosa y vosotros sois maravillosos y estupendos y ya os digo que bueno, ya me está dando muchísima pena ir, pero de verdad Ay, no me asustes, pero no, pero ya ha sido un día que, bueno, para siempre, en mi corazón, y el Sánchez Cantón es mi instituto y por favor quiero que siempre que contéis conmigo para lo que queráis, ahí estaré, contéis conmigo, la que viene, el próximo, el otro, bueno, si estoy claro, pero nada. Sí, Muchísimas gracias, si Dios quiere. muchísimas gracias, muchos besos a todos. Pues nada, muchas gracias a ti. Carmen, feliz cumpleaños. Ahora tienes que subir, recoger. Oh.